polvorento e esquecido nun estante da alacena. Un vello libro dormía o sono da indiferencia. Arrugado polos anos e ignorado polos donos, o vello libro morría como un árbore de mil anos. Pero un bo día o destino fixo que o libro caera nas mans dun rapaz moi novo, falto de historias bellas. E pasando folla a folla daquel antigo tesoro, atopouse con Galicia escrita por un poeta. E pasando folla a folla daquel antigo tesoro, atopouse con Galicia escrita por un poeta. Coñeceu a nosa terra como un xunco domeada polos ventiños do norte e polas fortes mareiras. Tamén soupo que hubo homes que morreron fora dela, onde non hai ríos claros ni montes tecidos de ervas, e que había mariñeiros en todo o noso mare, algo sin saber nadar, pero fortes como cena. E que había mariñeiros en todo o noso mare, algo sin saber nadar, pero fortes como cena. Con los sonos xa vencido, o rapaz pechou o libro onde soupo de Galicia escrita por un poeta. Con los sonos xa vencido, o rapaz pechou o libro onde soupo de Galicia escrita por un poeta. Con los sonos xa vencido, o rapaz pechou o libro onde soupo de Galicia escrita por un poeta. Con los sonos xa vencido, o rapaz pechou o libro onde soupo de Galicia escrita por un poeta. Moitas gracias por asistir a este acto que, como remate das actividades anuales de Terra de Outes, organizamos hoxe, que é a presentación do último libro de poesía de Ramón Blanco. Ramón Blanco, creo que non minto nin exagero se vos digo que é o autor máis prolífico de Outes, que máis libros ten escrito en Outes. E non me refiro só aos libros de poesía que se conoce hoxe,
senón tamén a vida e obra do Pecañón, o libro que escribo con Santi Nieto e San Pedro tamén sobre Añón, ou a edición de poemas de Nicolás Añón, da que ele fixo un estudio introductorio. En isto creo que o convirte no escritor con máis obra de todos os años desde todas as épocas. Cando presentamos aquí o seu primeiro poemario, aquel Rocío González, estaba eu aquí tamén, en Terra de Outes, decía de Ramón que é unha personaxe que non tiña entrañas, que decía de páncreas, de fígado, de cerebelo, que era todo corazón. Cabeza aos pés, un corazón grande, generoso e bonechón. Pasados 10 anos daquela presentación, eu teño que matizar eso de corazón todo bondadoso e generoso, que si o é, pero tamén un corazón ardente, apaixoado, pero non irreflexivo, en absoluto. E como mostra este poemario, que para min é un conjunto de poemas xa de madurez, e por iso creo que con este libro echamos brillantemente este noso ano de actividades de Terra de Outes. Esa non me estendo máis porque senón veio sacar as ideas dos demais. E sempre con Manolo, que es para Boas tardes. Bueno, verdade que ideas non nos menos a mí non me gusta porque va a sacar algunhas tan brillantes como as que acaba de decir o compañeiro de mesa, ese corazón enorme ademais apaixonado que ten Ramón, pois somente hoxe se ven sin... Ahora, sí, millor. Dese que é obvio que Ramón é todo en Ramón ten que ser forte, non? Eu cando coñezo físicamente quedei impresionado, non? E por iso é 1,95 m de estatura e con esa poderosa imaxe que non encaixa nos nosos preconceptos, en principio atribuídos a como ver o poeta e, sobre todo, despois de lerse Pedra na Brétema, encontrarse con esta potencia que, evidentemente, o que lle pasa é que ir mesmo conxuga a pedra e a Brétema. Cando o Concello de Dodro nos fixo a proposta a Manolo Martínez e a min da editorial Chan da Pólvora publicar os premios do seu concurso, do seu certame de poesía, no Eusebio Lorenzo Baleiro, para nós foi unha satisfacción grande. En grande parte tamén porque a nómina de poetas vinculados a ese galardón é significativo, algúns deles xa vinculados ao catálogo da nosa editorial, como é o caso de Lupe Gómez e o seu Camuflaxe. A Ramón Blanco non lera nada din, o coñecía, oíra falar del, pero non lera os seus poemas, e esa satisfacción grande inicial por poder participar dunha trayectoria dun galardón que nos coloca en casi unha historia da literatura, da poesía galega recente. Ao ler o libro, esa satisfacción se converteu en placer de lector e en placer, sobre todo, de editor. Editor porque é un libro que lees desde a súa primeira palabra á última, con esa inquietude que Ramón Blanco vai deixando verso a verso, poema a poema, nun libro que non é especialmente fácil de ler, de comprender nunha primeira lectura, aínda así que é gozoso de ler porque a propia composición da literatura, da propia composición dos poemas que Ramón Blanco concibe, é unha composición destinada ao gozo literario que ven dun poeta educado grandemente no refinamento literario, en que ademais vai máis alá, chegando a un certo, diríamos, sofisticación na sintaxe, entendida a sofisticación na sintaxe como ese retorcemento, como unha columna salomónica dun barroco compostelano, que il vai retorcendo para tratar de extraer o cerne máis gorentoso que poida haber
nos diferentes elementos que traballan a súa poesía. Por tanto, para Chan da Pólvora, que iniciemos esta colección, a nosa colección Elba, que fai referencia a Eusebio Lorenzo Baleirón, é unha satisfacción enorme, máis cando o segundo premio, ademais, de Estevo Creus, que son dous autores que amosan esa forza da poesía desde latitudes que non son especialmente canónicas, e que sí, e que ademais non son autores vencellados estritamente a nosa editorial, o cal nos permite ampliar o noso abano, os nosos lectores, os nosos suscriptores, os nosos afeccionados, e gozar con este libro que eu vos invito a ler con paixón, porque é apaixonado, porque debaixo da brétema se esconde a pedra, e para chegar á pedra resulta que mellor é unha pedra volcánica que arde, e mellor o frío é a brétema e non ese corazón que hai dentro da rocha. Moitas gracias. Boas tardes. Toparás á esquerda da casa de Hades unha fonte e ao seu carón un ciprés branco. Non te aproximes á fonte. Toparás outra, procedente da lagoa da memoria, burbulleando auga fría. Hai gardas diante dela. Di, son fillo da terra e do ceo estrelado, mais a miña raza é celeste. Vos mesmos o sabedes. Estou reseco de sede morrendo. Concededeme entón prestamente da auga fría que flúe da lagoa da memoria. Eles mesmos permitiránche beber da fonte sagrada. Daí en diante gobernarás a carón dos outros heróis. Estes que acabo de citar non son versos de Ramón Blanco, aunque ben poderían serlo, ou quizá ves outro prólogo, non o chinés, senón grego, dese Pedra na Brétema, non? Estes versos concretamente están rescatados dunha lámina de ouro batido, soterrada nunha tumba de Italia, en Peteria, e forman parte dunha pequena serie de textos religiosos, de fórmulas para a salvación da alma noutro mundo, digamos, unha especie de libro dos mortos heleno, conectado aos cultos mistéricos dos deuses Dioniso e de Orfeo, non? Pola conexión con Orfeo, sobre todo, serían un bo introito para esta escrita de Ramón Blanco. Un nos ao mesmo tempo secular e divino poeta que xa ten empregado a figura mitolóxica do cantor que facía chorar as alimañas e as pedras e que descendeu aos infernos para recuperar a súa dona. Ramón Blanco descende novamente por terceira vez, logo do Orfeo en Soños, do 2005, da Emily on the Road, de 2012, para rescatar verbas do Xeol, moldeadas na terceira parte deste seu testamento de Orfeo. O mito do camiño de ida e volta ao reino tenebroso é tan constante realmente no imaginario colectivo da nosa especie. Pensad en os mitos de Izanagi e Izanami no Xapón, de Gilgamesh, as historias sumerias, Quetzalcoatl nas mexicanas, Hércules, Teseo, Virgilio, no noso mundo greco-latino, Dante, San Brandán na nosa Idade Media, todos os relatos xamánicos de povos prehistóricos, non? Que un ten a tentación de pensar, de retrotraer as orixes destes mitos de viaxe e retorno aos infernos, quizá ves a primeira aurora do pensamento religioso dos humanos, non? Sexa como for, é unha imaxe poderosa que ten inspirado a numerosos artistas da palabra, como o caso de Ramón, pero tamén artistas da imaxe, da escultura, da música, ata cubillarse entre estas paredes enredadeiras de humidade que son a morada de Ramón Blanco. Desta morada, deste libro, sae o poeta, cazador dos peixes, racha as paredes do acuario húmido da memoria e, lembrando a pedra e máis a néboa, tece con elas un novelo de versos para nos desleitar, para nos ensinar, para nos facer máis reflexivos, quizás máis tristes, dende logo máis sabios. Unha posible lectura desta viaxe órfica estriba no rescate da memoria a través da palabra. Un rescate que se nos antoxa un tanto paradoxal, pois a palabra mesma, como sabedes, é fuxiría, fugaz, ave fénix canora que se extingue no momento de producirse. Mais a escrita axuda a escaparnos do paradoxo. A tinta, o verme de luz, fai que a palabra e aquilo que a palabra referencia perdure. Non calquera palabra escrita, senón a palabra poética, a palabra precisa, complexa, a fermosa tracería da linguaxe perfecta e artísticamente empregada, que traduce, que transmuta nun exercicio de alquimia ou de nigromancia esa brétema difusa do noso existir, do noso pensar, do noso ser, do noso dicir, nunha pedra sólida, mole imperturbável, o sólido que non se eslube no aire.
Como dio o poeta, só as palabras que aguantan o incendio non murchan. O libro que hoxe temos entre as nosas mans é un ben absoluto. O da vida fronte ao baleiro, a non existencia, a nada. Arredor dos seus trazos de tinta, a páxina en branco e as marxes amagan a desaparición de todo o que somos, de todo o que fumos, de todo o que seremos. Mais antes de que chegue a noite, se que chega, a verba vibrará. Entramos na néboa e a linguaxe vai se esfiañando, peixes prata devorando a memoria pacientemente, unha pedra no útero da auga. Outro fío, quizades de ideas, quizades de néboa, lévanos da parte do noso mundo onde se pon o sol á parte onde nace. Tanto o prólogo como a cita, poema final deste libro son de autores chineses. O prólogo é un dos poetas máis sonados de Xie Lingyun, o duque de Kangle, un contemporáneo chinés de Prisciliano e do emperador Teodosio, e o fundador dunha tradición de poesía paisaxística, a la chamase Shan Shui, montañas e ríos. Un bafo de melancolía escapa das liñas e percorre dende ese poema todo o noso libro, chegando no seu cumio aos versos finais, separados por 52 páxinas e 1500 anos de distancia, de Wu Xute. A separación tamén é conceptual. Do esteticismo melancólico, aristocrático e budista do primeiro poeta, a rotundidade didáctica, militante, moderna do segundo. Porén, ambos os dous serían falsos amigos, xa que a influencia chinesa preponderante que hai detrás dese Pedra na Brétema é a dos alcumados poetas brumosos, unha xeración dos 80 influído polas poesías occidentais e pola técnica imaxinística do modernismo, e que rachaba daquela política e poéticamente co realismo socialista e os peáns ao Oriente Vermello de Mao Zedong, no remol da Revolución Cultural e da matanza de Tiananmen. O alcume de Brumentos, como tantas etiquetas artísticas, nacía con connotacións negativas, a de seren escuros, herméticos, fronte ás claridades evidentes da escrita oficial. Mais ás veces é preciso vestirse de néboa para aprender a ver. Nas verbas dun dos poetas desta xeración, Wu Chen, no poema titulado Unha xeración, di: a noite negra doume ollos negros, empregos para topar a luz. A noite negra tamén deu o telón de fondo para unha outra luz, aquela lámpada, a da luz azulada, que ainda lumea cando escreven os versos de Ramón Blanco, ou para que emiten os seus ollos, pergamiños iluminados. A conexión cos poetas da Brétema é tamén persoal. 16 anos atrás asistíamos, eu e máis el, e os outros membros do colectivo Sacou, a celebración mundial da poesía, World Poetry Day, no escenario de Pedra e Brétema de Santiago de Compostela. Entre os poetas aos que perseguimos, escoitamos, sempre esquecéndonos do seu nome, estaba Li Xixen, alias Duoduo, un dos sonados poetas destas voces na néboa, e que nos louva o evanescente cando di no seu poema Luz de Vermeer: o que non se sabe, o non dito, é o extremo da beleza. Xa ora voltamos en Bustrófedon ao rego de Ramón Branco e dos seus versos. Non só posmoderno Orfeo ou Dionisos. O poeta de Cando engade no seu haber ao astuto Odiseo, que entre as súas viaxes percorreu Cimmeria, país de néboas perpetuas e de brumas, as portas do Averno. Como navegante de Ítaca, o noso Ramón, nas aforas do Hades, contempla e comenta cun ollar preciso e sucinto o eterno devalar de todos, baixo as uvas ainda verdes, apoiado nunha mesa de granito que semella lápida, e pensando no vagalume atrapado na conca da súa man esquerda. O vagalume poderíamos ser nós, receptores deste banquete de palabras, ou a verba poética mesma, pirilampos de luz que escapan ata os nosos ollos. De calquera xeito, a luz que racha a Brétema e préstalle á pedra o seu esplendor, debemos a Ramón Blanco Fernández. Que esta luz, como a das tabuiñas de ouro, testamento e talismán dos órficos, nos faga de pasaporte no inevitável percorrido da Tebra cotián e da definitiva. Ela mesma permitiráche beber da fonte sagrada. Daí en diante gobernarás a carón dos outros heróis. Moitas grazas. Boas tardes. Bueno, antes de nada, despois destas palabras de Manolo e dos meus outros compañeros de mesa, queríamos agradecer a todos que estades aí, pois que estades aquí nunha tarde como a de hoxe, casi fin de ano. Non é un bo día, evidentemente, para presentar un libro, pero non tiña mellor día, a verdade. Estivemos a punto de non haber incluso este acto, porque eu estive bastante mal de saúde, sinto ter que dicirlo así, queixarme na mesa, pero estive moi mal de saúde, tive un ataque brutal de ciática e máis provocoume vértigos, e ainda estou así medio delicado, non quería por nada do mundo perderme estar aí con vos, non?
De verdade que agradezo moito que esteades aquí, porque sempre é bonito pois ver a xente que acompaña a un nestes momentos, non? Despois, do que dixo Xoán Mariño, tamén quería facer un especial agradecemento á Asociación Terra de Outes, non? Que tivo a ben organizar este acto. Como vedes, sempre con toda a súa generosidade, non? A cabeza de Xoán Mariño e os compañeros e compañeras que están tamén por aquí pola sala, pois tiveron a delicadeza, o detalle de facer este folletiño que tedes nas mans, seguramente, se non te delo despois aí na saída, imagino que harán, non? Que, bueno, pois sempre é un bonito recordo tamén deste evento, verdade? No caso de Xoán Mariño, pois levo moitos anos con el, como dixemos a mañán no Facebook, non? Man a man, traballando por Terra de Outes, na nosa asociación, de que somos o secretario e o presidente, como dixen. Este é un acto máis que quixen que se fixese aquí en Outes, porque eu dixía que para min sempre é a presentación que se fai en Serra de Outes, non? Porque é o lugar onde hai, tamén o puse a mañana no Facebook, hai xusto 20 anos, bueno, xusto non, porque foi nas Setas Galegas, foi un premiado no certame Poetañón, a primeira vez que se fixo, daquela ainda era menor de idade, entón non conta porque non tiña a categoría que ten hoxe en día o premio, non? Pero, bueno, para min foi o meu bautismo de lume. Foi complicado, porque foi un recital que tiven que dar no Parque da Cruz. A megafonía, non sei con criterio, estaba continuamente bombardeando o Joaquín Sabina, que me encanta Joaquín Sabina, pero que é un pouco caído para un recital de poesía. O meu recital de poesía, polo menos, non sei como compaxinar iso. Co tempo fui aprendendo a compaxinar a poesía con música, con Pablo Sás, que tenemos despois a ocasión de escoitalo, conmigo que lerei un poema e outro do Caíno Mandel, interpretaremos, un mellor dito. Como dixo o Pablo, cando algo moi bonito que dixo de min Pablo, non? A vez, cando fóramos presentando a Millón de Rou, Pablo dixo que alguén que preguntou no público, non sei se te acordas, en Ferrol ou que fora, que che dixeran de onde quitábamos a música, non? Como facías ti a música. E Pablo dixolle unha cousa moi bonita, non? Dixolle, a partitura é o texto, non? É o poema de Ramón. Iso foi moi bonito, é moi real tamén, creo, non? Bueno, pois, como dixía, ese ano aprendín empecé a lidiar, non? Dixen, Dios, Joaquín Sabina, recital de poesía, a xente toda por ali sojando, non sei, era complicado, non? Para min era algo violento, porque ninguén sabía que eu escribía, ninguén me vira ler nada prácticamente, non conocía Inor de Sacou, non? Agora o nombre de Sacou, como sabedes, entón estaba un pouco fora do mundo, non? E ademais, ainda para rematar o acto, despois houbera unha actuación dun grupo folclórico de Adeje, de Tenerife, o cal para min era unha cousa surrealista. Non dijo que estuvera mal planificado o evento, simplemente que me era complicado casar as tres cousas, non? Megafonía, bombardeando Joaquín Sabina seguido, paraban, oíase música de Joaquín Sabina de fondo, recitando, era complexo. E despois o grupo de Tenerife para rematar, non? Estuvo ben, foi un acto bonito. Acórdome como se fora antes, evidentemente, non? Ademais foi cando empecé a interesarme por Añón, entón tamén me levou a escrita, iso. Ao final, tamén escribes porque van exigindo de ti que escribas, non? Van pedindo textos. Terra de Outes ten unha revista, como sabedes, pois tamén aí cada 3 meses teño que cumplir o meu tributo e publicar un artigo sobre Añón, non? Lembrades que tamén nesta Casa da Cultura hai uns anos, hai 3 anos, concretamente, presentei o libro de Nicolasa, e ese libro xestouse por unha casualidade. Estando presentando aquí o libro de Añón, a biografía de San Español, achegouse no final do Pitilán, por mediación de Xoán Mariño, e trouxe un manuscrito de Nicolás Añón, non? Foi unha cousa tamén incrível, non? Un regalo. E, bueno, pois ao final estas cousas levan unhas ás outras, pero claro, para min sempre o máis íntimo da miña escritura, sempre digo, non, onde me sinto menos impostor é na poesía. Creo que é o que mellor fago, aunque casi ninguén me entende, casi ninguén, a xente que o lede que non entende nada, ou que non lle gusta, incluso non pasa nada. Pero eu realmente creo que son menos impostor, non, son máis eu. Porque despois o de Añón e o de... ou cando escribo algún artigo, non? Ou entrevistas ou eso, a entrevista, como sabedes, pois sempre son as palabras do outro, non son as palabras. Cando escribo de Añón ou de Nicolás Añón, pois son unir datos, non? Recopilar datos, mellorar o que hai publicado se pode, intentar evitar as erratas, que é moi complexo, como sabedes. En cambio, na poesía son máis eu. Hai unha frase moi bonita que me gusta moito citar de María Teresa Horta, unha escritora portuguesa, que ten unha novela que se chama Paisán segundo Constanza H. E hai unha personaxe feminina que está facendo un monólogo, non? E falando co marido, que está dormindo, creo, se non recordo mal. Entón dille ela, na escuridade do soño há outra muller que non coñezo. Eu, non? Iso non sei se se entende a frase, é dicir,
cando eu escribo tamén na escuridade que é a escritura, hai outra persoa que non coñece, non? Que non conoce. Son eu, non sei se son eu, non? Pero polo menos se hago que eu escribo, pois fose esa imaxe, non? Interior miña. Acabando xa con o San Mariño, por lo tanto, agradecendo este evento, espero non enrollarme moito, tamén paso a Antón, non? Porque se San Mariño participou en algún dos meus libros, como sabedes, pois os libros de Añón son posibles por el, polas súas xestións, moi boas xestións que fixo sempre. Sempre tive a liberdade prácticamente en todos os libros que publiquei de eu decidir, non? E tamén o libro de Antón, o cal é para un escritor sempre unha cousa maravillosa que un editor che permita aportar ideas, opinións, non? Que che permita dar o teu punto de vista. Cruzamos infinitude de correos e de SMS, chamadas de teléfono, o cal me deu a entender que era unha persoa que estaba moi implicada no libro, e iso sempre é unha cousa que agradece moito, non? Tamén quero agradecer, por descontado, o labor magnífico que fixo Manuel Martínez, que está aí no público, maquetando este libro, que para mí é unha maravilla. Cando Adrián, a concelleira de Dodro, me dixo que iba a sair esta editorial, preguntou a opinión, e a miña resposta foi concluinte, e dixeme, perfecto, mellor editorial imposible para mí neste momento, non? Solo se me dixeras o mellor visor ou Hiperión, pois sería algo máis mellor para mí neste momento, non? Chanda Pólvora creo que é unha editorial que, a pesar de ter moi pouquinho tempo de existencia, ten un pouco máis dun ano, creo, non? Pois é unha editorial que está deixando libros para o futuro, libros que van marcar unha época, non? Vai se falar de Chanda Pólvora dentro de uns anos, como se fala de Xerais ou de Galaxia, ainda que o mellor o tempo que teñan pode ser menor, e a edición seguramente vai a ser menor que a que ten Galaxia ou Xerais, non? Pero a nivel cualitativo penso que é unha editorial moi potente. Xa vos digo, o traballo que fixo Antón Lopo e Manuel Martínez foi encomiable e foi en todo momento exquisito, non? Saberedes que o resultado físico do libro é a mellor prova, non? Teño que pedirlle perdón a Antón porque inconscientemente cando falábamos me fixo unha pregunta para crear notas de prensa, estas historias, eu non lle falei no meu estilo da poesía chinesa. Para mí é tan obvio e teño tan interiorizado que nin conta me dei de falarche diso, non? E é verdade que Manolo, que é un gran crítico, como ves, pois sabe ver iso perfectamente. Ademais, está explícito no libro, desde o prólogo, por certo, hasta os versos finais, non? As citas finais. Efectivamente, hai un poeta que me encanta, que se chama Bei Dao, espero que non o pronuncie mal, como decimos Bao Bao, en vez de Vodú, non? Que o contaba antes do Golfo de Fidei. Bei Dao ten un libro que é fantástico para min, que foi unha epifanía total, non? Descubrí ese libro, porque me abriu os ollos a unha forma nova de escribir. Se chama Paisajes sobre cero, a edición española, está publicado en Visor, e pareceme un libro que cada poema me transmite moitísimo, non? E eu quería escribir así, evidentemente non son capaz de escribir así, entón un é limitado e queda onde queda. Pero a miña intención era escribir un libro ao estilo de Bei Dao, non? Por eso montei man lín algunha antoloxía, porque pase claro, está todo en inglés, e o meu inglés tamén é bastante precario, e lín antoloxías, hai alguna rede incluso, dos poetas brumosos, e empecé a interesarme por este mundo, e tanto é así, fixados que un postor son, que nin me dei conta de comentarche esta influencia, non? Para mí é algo tan evidente, como se me diz, cando decía Lobo Antunes, non? Desde cando escribes? E di Lobo Antunes, pois escribo desde os 6 anos, cando fui á escola, non? Pois é igual, é dicir, é algo tan obvio en min que a poesía chinesa me influe que nin siquiera falo disso, non? E sinto, ao mellor, distorsionei unha primeira recepción do libro, pero intentaremos correxila de outra maneira. Falando disto, xa non me enrollo máis, tamén o de Dodro, o Surado, pensaba que era un único poema, cousa que non me disgusta, porque sigue a tónica de Emily on the Road. A miña intención non era esa, a miña intención era coller unha serie de poemas e crear o máis posible, o libro o máis estruturado e cohesionadamente posible un libro de poesía que chamamos, entre nós, entre Sacou, un poemario. Nos diferenciamos poemario e libro de poemas. Esa era a miña intención, pero indo esa mañá falando con Ismael Ramos, pois estaba no Surado, bueno, escribíame que non podía vir e tal, pero bueno, típico, non? E eu comentaba, ele dicíame o teu poema. Eu dixía, joder, se esco de poema, que para mí é un libro de poemas, son poemas, non? Pero bueno, non me disgusta esa categoría. E nada, só me queda agradecer a Manolo estas palabras que dá un pouco de apuro, porque cando lle agradezo a Manolo é como agradecer a mí mismo, non? Porque somos tan carne e uña que é imposible separar a amizade
dunha forma fría, non? Porque xa dixen antes fora, a gente escoitou que era o meu mellor amigo, ou se non, os meus mellores dous ou mellores amigos, non sei, é un pouco adolescente isto, pero é verdade, non? E ademais, bueno, somos compadres, somos padriño do seu fillo, o cal tamén nos une, non, evidentemente, pero ademais, únenos, e por iso foi a idea de Antón, que estivese aquí hoxe, únenos o feito de compartir tantos anos en Sacó, e aí naceu unha amistade que nada romperá, non? Que temos pasado xa probas do mundo algunha vez, e cando esas probas se pasan, pois é unha amistade que é eterna, non? E nada, xa vou acabar recitándovos un poema, e despois acompañarán de Pablo Sachs, eu recitarei, e interpretará outro, e despois, se queredes sentir, non dixo o que diximos sempre, seguiremos conversando, se queredes, na cantina, temos aí uns pinchos, e nada, se a gente vai dicir o libro, estou aquí encantado, non hai ningún problema. Non os preocupes que xa merendei esta tarde, non hai problema, non estou con un pouco de peso, non me virá mal quedar sin pinchos. Bueno, tamén, aunque sei que non lle gusta, se a gente despois lle interesa a música de Pablo, porque é un gran músico, acaba de quitar un disco de jazz fantástico, que se chama Morgana, dedicado a súa compañeira, que está tamén por aquí. Bueno, dedicado por menos ese título, non sei se título o disco, pero o título por menos está dedicado a ela, non? É unha das cancións tamén moi bonita. Unha versión de amor, non? Unha balada. Ele ten o disco con el, creo, con algún exemplar, se a gente interesa, pois, achegase ele e pedirle, bueno. Moitas gracias. Vou recitar un poema entón, e despois Pablo recitará comigo. Bueno, tamén me falta agradecer, como que esquecía, a Nolo, que está tamén por aí, esta lámina que vedes na página 10, tamén foi unha aportación do meu gran amigo Manuel Mariño, que sempre teño a teima de que sempre publique algún debuxo, incluso alguna portada, como foi o caso de Emily on the Road e Alfredo Ensonio nos meus libros, non? E os editores tamén tiveron a ver incluir un debuxo, non? Tamén gracias pola túa mala aportación. Este poema é un poema que fala así un pouco da tónica do libro. Dicía Antón Lopo que é un libro de escuridades, non? De lugares onde non chega moito a luz, non? E bueno, hai un personaxe que aparece moito no libro que é, non sei se conocedes eses insectos que chaman peixes de prata. O nome científico, mirei no satar, que non me acorda, é Lepisma sacarina, non? É unhas na dedicatoria que vos fajo, os que tedes alguén dedicado, dibuxo aí, parece unha zanahoria, pero é o peixe de prata. É un insecto que é bastante misterioso, como tamén son misteriosas as lámpadas de cor azul, que eu, desde pequeno, que tiña así, bueno, era un lector voraz, non? Como tamén Manolo, como todos os nós, os de Sacó, líamos moito, pois, non sei se foi un médico que fora que me dixera a miña nai que me comprase unha lámpada de luz azul, non? Que era meu planista. Esa bombilla azul, ou alguna, bueno, unha repollente, evidentemente, que se funde, acompáñame sempre, non? Sempre intento ter esas bombillas. E son moi difíciles de conseguir. Vou a ferreterías, vou por todas partes, teñen bombillas vermellas, non sei se son para sitios pouco recomendables, pero bombillas azuis é moi complicado de conseguirlas. E só me queda unha actualmente, que está en reserva, e cando se me funda, acabarase a ver se non me pasa como a Juan Rulfo, cando decía que deixou de escribir, que se lle morrera o tío, se me chamaban o tío, e acababan así as historias que lle contaba o tío, non? A ver se a mí non se me acaban as bombillas, e deixo de ter ideas, non? Como as bombillas para poder seguir escribindo. Pero, así como hai esas bombillas misteriosas, tamén hai un insecto misterioso, como vos dixo, que é o peixe de prata, que non todo o mundo conoce. Eu falo dese insectiño, e hai xente que nunca o viu, non? É curioso. De feito, Pablo non o vira. E tienen que, o día que ganei o premio, nun ticket que estábamos invitando a tomar, eu estaba tan contento que quería quedar con alguén. E ese día ninguén estaba disponible, acordaste? E xa non ti, finalmente, por fin, alguén podía tomar comigo unha caña, non? E no ticket do bar, digo, seixe o peixe de prata malamente, para explicarche como era, non? Claro, supoño que a tua casa está máis limpa, mellor onde traballo eu, ese bicho anda por onde hai moito papel, moito desorde tamén, supoño, non? Sae só polas noites, bueno, é un bicho que se alimentase tamén da cola dos libros, morde un pouquiño o papel, pero sin estrajalo demasiado, non? E parecíame que era un símbolo chulo, como cando escribimos, non? E xa un pouco que pretendo
contar neste libro, cando escribimos, temos unha intención, e que non se faja de forma literaria, que sea unha escritura puramente funcional, temos unha intención que é pervivir, non? Que a escritura permaneza, como digo o adaxio latino, non? Que pasa? Que iso é algo ficticio, iso é algo que non vai pasar, todo vai desaparecer, non? Tamén a escritura vai pasar. Entón, ese bichiño para min é un pouco tamén o símbolo que usaba, imaginando que unha persoa ten unha enfermidade degenerativa neuronal, non? Unha persoa, por exemplo, ten un Alzheimer ou unha demencia, e os seus recordos van sendo perforados, non? Van sendo pouco a pouco aniquilados. Eu imaginábame ese peixe de plata tamén aniquilando a escritura, non? É dicir, aniquilando os libros, como memoria, como perduración, e por eso aparece moito no libro. Cando vexades peixe de plata, esa é a idea, non? É dicir, un insecto que aparentemente valioso, non? Porque ten unha cor plateada, bonito, delicado, pero que ten os seus perigos, non? E a escritura tamén para min é un pouco iso. É algo que é atraente, que é bonito, non? Intentas que sea bonito, pero tamén é algo que non eres capaz de asir, non é algo que che escapa sempre, vale? E a memoria tamén é un pouco iso, non? Ese é un pouco o que fala o libro, así, a grandes rasgos, non? Entón aparece a idea da pedra e da brétema, a pedra é o que sostén, o que perdura, o que aguanta, e a brétema é o que difumina todo. Entón, se imaginades unha persoa que teña ese problema, non? Un Alzheimer ou unha demencia mental, esa é a imaxe, non? Que penso que é bastante potente, da vontade de permanencia, pero a inevitable desaparición que provoca unha brétema, non? Esa é un pouco a idea. Entón, o primeiro poema que vou ler, dos dous que vos imos ofrecer o máis Pablo, é moi breve, di así: a noite dis no seu coitelo e faise a noite na ferida. Escolles ser o teu destino e vives doutro xeito, doutra vida. Pero o mar é que envolve, sempre. E non hai dor que llo impida. Entra na auga, deixa que a noite lamba esta ferida. Arrastremos jazz o tempo polas rúas que amamos un día, que na paz da pedra habite ese sudario brumoso, jazz. Habite o asfalto, habite a ensoñación torpe da beleza da música, a anunciación feliz da loucura gloriosa, envolta en papel de plata, e esa luz que sempre se perde, jazz. Na nudez dos corpos sobre o aseiro dos nervios que aguantan as rúas e a súa corda gastada, a derradeira corda que nos ataba jazz.
verdadeira corda que nos ataba ás rúas e a música que só desprende a loucura. Moitas gracias. Na cafetería, quen queira prolongar ora con unha conversa con el este acto, estades todos convidados. E tamén que queria preguntarle a Antón Lopo, que me prometeu que iba a falar do Tabasco, tamén que lle pregunte na cafetería, que a mí interesa que me contes as anécdotas. Bueno, moitas gracias por o vale, que é unha maravilla que esteades aquí comigo e agradeço por Agora xa non volverei a deixar